A Policía Autonómica esclareceu 2 incendios forestais que se produciron nos concellos de Ribeira e Rianxo en abril e maio. Axentes do Grupo de Investigación de Incendios da Policía Autonómica en Santiago veñen de esclarecer 2 incendios forestais, un deles rexistrado o pasado 24 de abril no concello de Ribeira e outro o 23 de maio en Rianxo. O lume de Ribeira produciuse no lugar de Dean Grande e afectou 75 metros cadrados de terreo agrícola. Nunha primeira inspección, os axentes observaron que na parcela se atopaban restos de rozas agrícolas. Na extinción do incendio participaron un axente forestal, 2 cuadrillas e o Grupo Municipal de Emerxencias de Ribeira. No caso do incendio de Rianxo, rexistrouse no lugar da Buin, queimando 40 metros cadrados de terreo forestal, arborado, e na súa extinción traballaron un axente forestal e unha motobomba. Os axentes identificaron e investigaron como presunta responsable do lume a persoa que executou os traballos de roza en Ribeira e o presunto autor da neglixencia á hora de realizar queimas en Rianxo. As dilixencias por ambos lumes trasladáronse ao xulgado de instrución de Garda de Ribeira. A Policía Autonómica leva investigadas no que vai de ano un total de 6 persoas como presuntas autoras de incendios forestais. O Goberno galego lembra que está a disposición da cidadanía o número de teléfono gratuito 085, o que deben chamar no caso de detectar algún lume forestal. Ademais, existe un teléfono anónimo e gratuito para denunciar calqueira actividade delituosa incendiaria da que se teña sospeita ou coñecemento: 900 815 085.